A xunta traslada a Unión Europea as propostas de Galicia para flexibilizar as obrigas da frota de baixura sobre botiquins. A conselleira do Mar reuniuse en Bruselas co director xeral da Unidade B de Emprego da Dirección Xeral de Emprego, Asuntos Sociais e Inclusión. A Consellería do Mar trasladou á a Unión Europea as propostas de Galicia para reducir a frota de baixuras obrigas relacionadas co botiquín de tipo C que deben levar a bordo os buques foi nunha xuntanza que mantivo a Conselleira do Mar Rosa Quintana co director xeral da Unidade B de Emprego da Dirección Xeral de Emprego, Asuntos Sociais e Inclusión da Unión Europea, Stefan Olson, coincidindo coa revisión que está a facer a Unión sobre a normativa que regula estes aspectos. Neste encontro, a titular de Mar explicou o director será a realidade da frota de baixura de Galicia, composta por preto de 3.800 embarcacións. Esta frota, explicou a conselleira, faena preto da costa e, debido á normativa que está en vigor, está obrigada a levar un botiquín de medicamentos que é custoso e complicado de utilizar, debido a que as embarcacións son pequenas e non teñen ponte. Ademais, en Gadiu, hai medicamentos que contén o botiquín que nin necesitan nin utilizan. Neste senso, a conselleira expuso ao director xeral que existe un desfase entre as obrigas requeridas e as necesidades inherentes da actividade pesqueira deste segmento da frota. Por iso, a titular de mar ya solicitou que se lle requira os buques de artes menores o botiquín tipo de o igual que se exise para balsas salvavidas moito máis sin Esta nova reclasificación simplificaría os contidos do botiquín e sería máis aceitada para este segmento da frota. Rosa Quintana sinalou que Stepan Olson empatizou totalmente coas propostas trasladadas dende Galicia e que solicitou información complementaria ao respecto. Ante esta petición a conselleira sinalou que se vai traballar co Consello Galego da Pesca, co Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral e coa Consellería de Sanidade que xa está a avaliar a lista de medicamentos que ten que levar o botiquín. Ademais explicou que en canto se dispoña desta información, se lle trasladará á Unión Europea.